Empezamos o pleno extraordinario, expediente de 6.257/2026, expediente de petición ao pleno extraordinario do Grupo Municipal de Espacio Común para deter o brutal suba dos precios da auga. Ten a palabra Pachi Vázquez. Bueno, bons días. Moitas gracias a todos por a asistencia e particularmente a xente que nos está vendo a través de diversos medios de comunicación, non? Empezar dicindo que este era un pleno que non era necesario ter. Era un pleno que se ten porque o grupo de goberno do Partido Popular e do Partido Socialista negáronse a debatir no pleno anterior o que era a brutal suba dos precios da auga. Unha cousa que é un clamor na calle, que é un clamor na ciudadanía, e que non hai máis que ir á oficina de augas de Carballiño e poñerte ali para que vexas a cola de reclamacións e de indignación que está recorrendo o noso pobo por algo que unha vez máis o Partido Popular e o Partido Socialista enganaron os ciudadanos. Por que digo que enganaron? Digo porque o pleno de marzo do ano 2025 aprobouse un novo modo de cobrarlle aos cidadáns de Carballiño. Antes pagaban unha taxa da auga. En ese pleno apróbase unha ordenanza reguladora de prestación patrimonial de carácter público no tributario de servicio da auga potable, saneamento e depuración. Bueno, en ese pleno advertimos ás forzas políticas que non estábamos de acordo con ese modo de cobrar. E como a memoria é lixeira, vou recordar o debate. A Sofía manifesta que hai subas importantes e que unha familia pagará cerca de 60 euros. Quedaste ben corta, Sofía. Nos pedimos explicacións de como iba a quedar o precio. E dixemos xa claramente que non apoiábamos aquela subida e anunciamos o noso voto en contra. O señor Castro do Partido Popular dixo que hai que esperar para ver o contrato e para ver o prezo. E o alcalde, en aquel momento Paco, dixo que había que reducir o consumo debaixo, que isto iba debaixo da media de Galicia. En definitiva, cando se aproban os precios que está recibindo hoxe a ciudadanía, aprobos o Partido Popular e o Partido Socialista con 11 votos e votan en contra Sofía, BNG e Espazo Común. Digo isto porque é moi fácil andar dicindo por aí, bueno, isto non me acordo como se fixo, non. Isto non é un problema da empresa, nin é un problema de nadie, é un problema de quen ordenou uns precios distintos. Todos vimos en aquel momento que o precio era, a ver, para empezar xa se poñían unhas fórmulas que hai que ser licenciado en ciencias exactas para saber o que era. Pero ahora, cando vemos o recibo todos os ciudadanos, e lle pido atención á xente, porque o que vou a dicir son números, non son opinións, son números. Pois é un recibo de unha persona. Vou falar só de recibos de unha persona normal e recibos industriales. Bueno, pois o que cambia sustancialmente, motivo polo que se disparan espectacularmente os precios, é, para que a xente teña un pouco claro, é un recibo trae 4 apartados. O que pagamos pola auga, o que pagamos polo sumidoiro, pola auga refiero para beber, o sumidoiro, depurar esa auga é un canon que pon a Xunta de Galicia que se chama canon de augas. Comparando o último trimestre anterior e o primeiro trimestre das empresas novas, hai unha cousa que varía, é a cuota de servicio. É dicir, canto pagas por estar enganchado ainda que consumas 0 euros? Bueno, pois a cuota de servicio por a auga de abastecemento subiu de 7,47 a 14,19, 100%. Subiron o 100% unha cuota de servicio. E contrariamente ao que decía Paco, isto non era para favorecer a que se consuma menos, non, porque este 100% calcanllo a unha persona, inda que non abra o grifo, en todo o mes. Bueno, se vamos ao tema dos subidoiros, paga de 6,59 a 7,85. Bueno, unha suba que hasta aí podíamos entender que era razonable.
Pero ahora ven a clave da cuestión. Vamos á depuración. Na depuración volvemos ao de sempre. Metémoslle unha cuota de servicio inda que ese señor non haya depurado ningún litro de auga. E a depuración pasa de 5,34 a 12,39, é dicir, suben a cuota de servicio un 130%. Un 130%. Eso por estar conectado, inda que consumar cero, pero ora agárrense e repasei os números porque dixen eu, ten que estar mal o que estou facendo. Non, están ben. Antes había bloques de 0 a 10 metros cúbicos, de 11 a 20, de 20 a 30, e todas as depuracións, depurases os litros que depurases, se pagaban a 0,06 céntimos metro cúbico. Primeiro tramo, que a nova tarifa, en vez de 0,06 pagas 0,23. Subida do 283%. 283%. Segundo tramo, de 11 a 26. Subida do 466%. Terceiro tramo, a 0,79. Subida do 1.216%. E o último tramo, a 1,18, subida do 1.600%. Ahora entendemos todos, porque se dispara de maneira brutal o recibo da auga. Bueno, en este primeiro tramo non podo estenderme máis, eu creo que, de verdad, que non é un motivo de confrontación, é un motivo de preocupación e creo que é importante para a xente. O único que pedimos é que, a vista, remato, Pepe, que a vista de todo isto que está pasando, creo que algo temos que facer. Non lle podemos calcar a unha empresa que pagaba 2.300 euros 5.000, a unha empresa que pagaba 1.700, 2.500, a unha familia que pagaba 30, todos os trimestres meterlle 60. E, sobre todo, me parece que é desproporcionado e hai moitas causas que creo que se poden corrixir. Por lo tanto, Pepe, pedimos vos aos grupos políticos que paremos esta desfeita, vexamos como se pode arreglar e, entre todos, fagamos un precio xusto para a auga do Carballiño. Nada máis que eso. Gracias. Ten a palabra, Sofía. Ben, moi bo día a todos e a todas. Bueno, o primeiro darlle as grazas á veciñanza que está aquí por mostrar interés en algo, bueno, pois que repercute nos nosos petos, non? Pois efectivamente, a factura subiu dun xeito desproporcionado e o servizo que temos é o mesmo. Lamentablemente, a oposición tiña razón. Eu agardaba non a ter cando durante todo o proceso de licitación decíamos que a factura iba a subir dun xeito desproporcionado, aquí o vemos, detallou no Pachi moi claramente, e o que pedíamos, porque así o facíamos durante todo o proceso, era que se buscase financiación noutras administracións, que apostase Augas de Galiza polo Carballiño, que apostasen por eses fondos europeos do PERTE que, bueno, no seu turno de intervención agradecería que nos explicaran, pero con detalle e con transparencia, ese PERTE de 1,5 millón de euros donde repercute nos bolsillos da veciñanza do Carballiño, porque ata o de agora non vimos que repercutise en nada. Entonces, claro, durante todo ese proceso, nos o que pedíamos era que, bueno, si tiña que subir algo a factura, porque é un contrato novo, o que había era un contrato que levaba moitísimos anos, bueno, e todo cambiou, bueno, levaba moitísimos anos, tanto como que o contrato vencía no 2021, dadevos conta que estamos no ano 2026, e agora foron capaces de licitar o contrato. Dende o 2015, dende o 2014, porque agora son PP-PSOE, entón, perdón, desde o 2011, xa nos podemos remontar ao 2011, sabían tanto o Partido Popular como o Partido Socialista que o contrato da auga vencía, que é un contrato moi farragoso, que é un contrato que ten unha burocracia moi amplia e que se tardan, bueno, pois anos en licitalo.
arrancamos mal, porque claro, o primeiro que dixeron vostedes era para que o contrato da auga fose o máis transparente, o máis participativo e o mellor para a veciñanza do Carballiño era que quitaran os políticos da mesa de contratación. O nunca visto, claro, vostedes o que tiñan pensado era sacar o contrato e preocupáballes moi pouco o que iba a repercutir nos bolsillos da veciñanza do Carballiño. E así, as facturas están aquí, temos unhas cuantas, todos na súa casa, cada un ten a súa factura, e realmente non ve que lle subiran un 10%, ni moito menos. Estamos falando dunha suba desproporcionada, porque falamos de máis do 50% en moitos casos, e imaginádevos, eso para as economías familiares, para os hosteleiros, para as empresas, eso ten unha repercusión importante nesas economías que é mensualmente. A agua non é un luxo, é algo que necesitamos para vivir, que necesitamos todos os días. Entón, que era o que tiñan que facer vostedes? Pois vostedes o que tiñan que facer era non repercutir o coste da mellora do contrato nos veciños e veciñas do Carballiño. Eso o primeiro. E despois, se vostedes, como din ou dirán, que vai haber unha serie de obras, que nos vamos a beneficiar todos, é certo, porque aquí nadie está dicindo que non se precisan esas obras, todo o contrario, son moi urxentes, estamos falando de 7 millóns de euros de obras, moi ben, que eu ainda non sei se teñen responsable do contrato para que supervise as obras, pero bueno, a ver que nos din no segundo turno, eso asumíao prácticamente todas as obras, porque están aquí detalladas, e así o dixemos. Augas de Galicia, se apostara polo Carballiño, evidente, a Xunta de Galicia se apostara polo Carballiño e desembolsar aquí uns cuantos millóns de euros, como desembolsan outros concellos, porque hai unha lista interminable de aportacións económicas en outros concellos para, pois, mellorar todas as infraestructuras hidráulicas, que si os depósitos, que se as depuradoras, que si a captación, todo, a digitalización dos contadores, que vai a través do PERTE e demais. Vostedes agora expliquen a veciñanza do Carballiño por que noutros concellos os seus dirixentes teñen esa vontade de conseguir financiación noutras administracións e non repercutirlo no seu bolsillo. Eso sería un punto importante que vostedes aclarasen por que non o fixeron e por que temos que pagar máis dun 50% na factura, porque estamos falando, como decía Pachi, que sí que me quedei corta, e é certo, porque unha familia de 3 persoas, antes o mellor pagaba 60 euros e agora vai a pagar 90. Os que xa pagaban máis, imagínate, os hosteleiros, as empresas, hombre, eu penso que deberíamos, parar, sentarnos, falar e buscar esas medidas que non repercutan no bolsillo dos veciños e veciñas. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Bos días a todos. Oi, se ven, sí. Gracias por estar aquí. A verdad que me sorprende. Me sorprende Espacio Común e o Bloque, porque aquí hubo unha tramitación que estuvo anos. Cando chegou o pliego de prescripcións técnicas e administrativas, os precios xa viñan aí. Sí. E nadie dixo nada. O único que baixou os precios foi o Partido Popular nos primeiros tramos. No tramo 1 e no tramo 2 baixamos de 0,35 a 0,20. E no tramo 2 baixamos tamén. Poden ver a hemeroteca que era para todo o mundo, para ben e para mal. Pedimos que se subira a Maside o precio, porque era moi baixo, e pedimos que se baixara nos primeiros tramos. Non sei se o recordan. O mellor, eso non o recordan. Non houve ningún partido que dixera de cambiar ningún precio. E aprobáronse por unanimidade os pliegos de prescripción. Sí. A hemeroteca está aí, podémoslo ver. O sea, é que a xente non é parva, é moito menos. Estamos durante unha tramitación moi complicada, porque, vémolo, o contrato foi adjudicado tras un procedimento de licitación pública, sustentado nun estudio de viabilidade económica e financiera, nunha estrutura de costos e nun prego de cláusulas administrativas aprobados polo Pleno.
todo está aprobado por o Pleno. E estaban aquí ustedes, se poden mirar cando foron, calquera poden mirar en YouTube e ver o que pasou neses plenos. E decían da importancia deste contrato, que era importantísimo. Pois sí que o é. Nós defendemos que é unha, a vida sube, en todo momento defendemos os primeiros 80% dos contratos da xente que paga nos primeiros tramos, baixámoslle o abastecemento. A verdade que a depuración e o saneamento subía unha barbaridade. Pero estamos diante dunha normativa europea de acordo co artículo 111 do texto refundido da Lei de Aguas e das directrices do Marco Europeo da Auga. As tarifas dos servicios de abastecemento e saneamento deben garantizar el precio de recuperación de costes. Fixo unha empresa privada, fixeron un estudio de costes. De aí saliu o pliego. Estou de acordo que subiu moito a auga. É verdad, pero sube como todo. Ten uns costes e fixeron o estudio correspondiente. Foi a licitación máis transparente que pudo haber. En todo momento estábamos todos de acordo e votaron todos a favor. Recordo de novo. Mentira, é mentira. Pode verse, a mí porque digan mentiras e eso é moi fácil decir o aire cousas. Eses precios, pois a verdade que sí, que son altos, pero non son máis altos que noutra. Miren Lalín, miren o que é toda a provincia. Non estamos por encima, estamos moito máis caro Ribadavia, poden mirar en Barbantes, poden mirar, en Peredo Aguiar, poden mirar Orense cando faga o contrato novo vai ser moitísimo máis caro que o noso, porque estou mirando os pliegos que teñen presentados. Miren Lalín, e pagan máis. Que pasa? Nos queremos ter unha merda, porque é así, de infraestructuras que reventan cada día, como pasa en calquer lado, é mellor deixalo, que vayan reventando así pouco a pouco, e vamos indo deixando. Dicen que non pedimos subvencións. Pois sí que pedimos subvencións. O PERTE de auga acabouse a semana pasada. Imos presentar todas as cousas que se fixeron. Ese PERTE de auga, 1 millón de euros. 1,5 millón de euros casi que se gastou en infraestructuras. Eses cartos van a retraerse ao Concello para intentar quitar o fibrocemento, porque é importantísimo quitar eso. Quitar as fugas. Esas fugas traen costes moi importantes. E por eso hai que intentar en disminuir esas fugas. Temos o análisis de riesgos, temos un montón de cosas que estamos facendo. Penso que estamos traballando ben. Xa que me preguntaba se temos responsable. Sí, temos unha responsable. Temos reunións con a empresa da auga mensualmente para intentar que fagan canto antes as obras. Esta semana empezan pola Rúa Galicia, xa yo digo. Empezan a cambiar abastecemento, saneamento e quitar o fibrocemento, que é importantísimo. Bueno, sigo despois no seguinte turno. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, vamos comezar falando un poquinho de por que se chega a este punto. Se chega a este punto porque, como fan no resto de administracións locais, debido á infrafinanciación que temos, pois nos vemos obligados sempre a sacar este tipo de contratos para poder xestionar principalmente o ciclo integral da auga, para poder, neste caso, tamén adaptarnos ás normativas que son moi exixentes neste eido e que ata agora se facía con dificultade nestes momentos. Era imprescindible e ademais tamén por unha cuestión medioambiental de que dende logo hai que ter sempre un servizo sostible, respetuoso medioambientalmente e sobre todo creo que tamén adecuado ás necesidades das veciñas e dos veciños da vila. Eu creo que Espazo Común trae hoxe aquí esta moción non porque lle interesa o da auga, porque efectivamente votou o que votou, senón para volver unha vez máis a engañar aos veciños. O fixo co lixo, cando se dicía a xente de que se lle subira no rural a xente ten unhas bonificacións que son a quen van dirixidas, por exemplo, co tema do compostero ou co tema de levar que ao final abarataban prácticamente un 40% do recibo.
Entón, se lle dixo que tamén que era moi caro, que era... Pasa algo similar con isto, por eso poño ese exemplo. Pola directiva europea, se Sofía non quere, non pasa nada, pero pola directiva europea exixen repercutir os costes do servicio que quen contamina paga aos propios usuarios. E ainda así os 80 euros que vostedes foron dicindo a xente, que era unha suba desproporcionada, que era unha locura, miren en Cangas e por aí en Moaña que pagan 140, o que din os veciños. Sendo os mesmos costes, Entón, vamos a falar do recibo da auga daqui do Carballiño. Como ben saben, falaba da tarifa de depuración, hai que dicir que despois de 30 anos non se actualizou, e iso é que non ir actualizando anualmente a tarifa é o que supón que haxa unha suba tan importante e que os veciños noten esa diferencia. Non habelo feito, porque ata agora era o Concello quen corría con esa diferencia, con ese desfase, sería non cumprir a normativa, que, como dicía antes, tamén pasa na auga, onde quen contamina paga, e por eso os gastos referidos á depuración se deben repercutir directamente no recibo aos veciños. Falaban vostedes do que subiu a auga, non? Di Sofía que unha familia de 3 personas pasou de 60 a 90 euros. Eu os casos que conozco, como o meu e moitos, pasamos de pagar 30 e pico euros a 50 algo. Habrá quen consuma máis e quen consuma menos. Cada familia non é igual, obviamente, pero tamén lle digo unha cousa, a media eu creo que está máis ou menos aproximadamente en 6 euros mes. Isto que vai a supoñerse os 6 euros mes? Primeiro, como dicía, non vai poder permitir afrontar nova inversión en infraestructura que é necesaria para adaptarnos á normativa e, sobre todo, tamén actualizar uns costes que non se estaban repercutindo e que, por lei, é obligatorio repercutir aos veciños. Como dicía Pepe, neste servicio de abastecemento a cuota fixa pasa, por exemplo, de 2,37 a 4,73, pero no caso dos usuarios do bloque 1 e do bloque 2, en canto ao abastecemento, pasan de 0,36 céntimos por metro cúbico a 20 céntimos, o cal xa di de que neste caso supón un aforro de 13 céntimos con respecto ao que se viña pagando. E os do bloque 2, que son os que consumen entre 10 metros cúbicos a 20, pasan de 55 céntimos a 30 céntimos, co cal son 25 céntimos de diferencia co que se viña pagando. Claro, o tema está principalmente na depuración, onde fai fincapé Espazo Común, que fala de que se pasa de 0,66 euros a 0,23 no bloque 0,06 a 6 céntimos, a 23 céntimos no bloque 1 e no bloque 4 a tarifa pasa de 1,18 que é a que afecta aos consumidores industriais. Neste caso, hai que dicir que, como dicía antes, que a diferencia estaba soportando o Concello, algo que estaba fora da norma, como digo, e por eso se repercute, pero que, ademais, isto supón que estamos nunha media. Celanova, por exemplo, en vez de nos pagamos 1,18 no bloque 4, é dicir, os grandes consumidores e os grandes os usuarios industriais que teñen necesidades de auga, en Celanova, por exemplo, pagan 1,98, de 1,18 a 1,98 por metro cúbico. Tamén eu quero dicir que, cando falamos do usuario industrial, eu creo que aquí tamén se fai unha aposta importante, porque, por exemplo, no que falamos agora, o abastecemento dunha vivenda na depuración se paga a 1,03 céntimos, penalizando o derrocho do fogar, mentras o usuario industrial do cuarto bloque de abastecemento, é dicir, máis de 30 metros cúbicos ao mes, paga 0,81. Co cal, eu creo que as empresas industriais, que, por certo, teñen que facer un uso racional están incluso obligados por normativa a facer a propia depuración ou ao propio tratamento das súas augas, pero neste caso que aquí en Carballiño se facilita frente a outras vilas, como pode ser Pereiro, onde pagan moito máis co propio usuario e aquí é ao revés. Entón, nesta primeira intervención, nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten a palabra Pachi. Bueno, gracias. Eu pediríalle un pouco de... Non está ben. Perdona, eu pediría un pouco de flexibilidade no tempo porque é un tema moi importante. Vamos a ver, Pepe. Dúas mentiras fundamentales porque, como menos mal que en Carballiño xa te van conocendo, como mintes así, lle recordo, invito a todo o mundo a que vexa a acta do pleno do 6 de marzo de 2025
na que se regula a prestación, é dicir, o precio da auga, que votades o PP e o PSOE a favor, votades a favor único e todos os demais votamos en contra. Primeira parte. Segunda parte, Diego, non é certo. A tarifa de depuración foi actualizando co IPC sempre, nunca la subimos. Bueno, non é certo. Están aí, cando queiras, míralo tamén aí. Por último, vamos a ver. O único que está claro é que a vos parece ben calcarlle a xente o coste das obras, a vos si vos parece ben, en Carballiño. Porque o PP fora de Carballiño non fai así. O PP en Leiro, o PP en Boborás, o PP na maior parte das cidades galegas, paga as obras de infraestructuras Xunta de Galicia, Augas de Galicia. E vos recomendo tamén que repasedes a factura que os de Carballiño cobrannos un canon a Xunta de Galicia, canon de augas, que cobran os de Carballiño e gastan non Leiro e en Boborás e en outros sitios. Porque quen ten que facer as obras de infraestructura é a Xunta de Galicia. Como o PP ten castigado a Carballiño, non fai ningún tipo de obras. Vos o modelo que acabades de aprobar, que o sepa a ciudadanía, é un modelo que é como se Carballiño fora unha comunidade e todo o que se vaya a facer unha comunidade de veciños, en Carballiño aplicamos unha derrama que teñen que pagar os veciños de Carballiño. Pero de onde se viu eso? Eu fui un conselleiro, estuve aí. Primeiro error de PP e de PSOE. A depuradora do Carrás, que, por certo, a fixo, que non a fixo, o que tiñades que haber feito en aquel momento era darlle a gestión ao que se negou en Barnotes a Augas de Galicia e forrábamos 1 millón de euros. Como non quixéchedes, non sei por qué, hubo que papar a gestión e agora teñen que pagar os veciños. E as multas. Por lo tanto, mala gestión. Mais que dicir unha cousa, eu remato dicindo o mismo que vos dixen sempre. Mira, mareade os números o que queirades. Cuota de servicio da auga, subiche dela un 100%. Cuota de servicio da depuración, subiche dela un 130%. Cuota de servicio de sumidoiro, subíchela un 30%. E o resto son rollos que andades inventando, que me dixo, que a empresa, que os técnicos... Non, isto non ten por que ser así. Fagamos unha cousa moi sencilla, que a podedes facer, Pepe, que a podemos facer. Paralizade isto, vamos a unha revisión da prestación e podemos regulala e sencillamente quitadelle as cargas e que as obras as pague, que nas pagan toda Galicia, que é a Xunta de Galicia, e que Carballiño volva ao modelo de ter unha taxa. A taxa que é? Canto costa gestionar isto e que o paguemos os veciños. Pero non podemos ser a única vila de Galicia que, a máis de pagar o que nos costa gestionar auga e depuración, temos que pagar nosas infraestructuras, cando non as paga nadie. Nadie. E tamén habrá que iniciar gestións para que a Augas de Galicia, que o quere facer, asuma a gestión das nosas depuradoras, porque o está facendo e o fixo con todos aqueles. En definitiva, eu creo que o vosso modelo, por moito que ora intentedes agachar o ombreiro, non, es que non sei que, non sei cando, non. Votachedes este precio PP e PSOE. O mismo PP e PSOE 6 de marzo de 2025 con acta. Por lo tanto, o que vos pido, Pepe, é que non convirtamos isto en un debate estéril, que paralicemos a emisión dos recibos, que axustemos os precios e que volvamos a poñelo en marcha. E que iniciemos gestións, porque o que non é xusto é colocarlle o morto, como fixéchedes co lixo, colocarlle o morto aos veciños. Eso é o que non é xusto. Nada máis. Gracias. Sofía, tes a palabra, por favor. Grazas. Ben, bueno, pois respostas ante a preocupación de todas as veciñas e veciños do Carballiño, empresas e hosteleiros, pois respostas hai poucas, porque cales son as razóns que explican este incremento? Pois aquí escoitamos todos que as razóns son que a vida sube. Subiu o lixo, subiu a cesta da compra, subiu o combustible, subiu todo, entón vamos subir a auga tamén. Total, que máis dá? Total, quen paga sempre somos os da pé, porque pagamos sempre as consecuencias da mala xestión dos gobernos, independientemente da cor que teñan, entón
pois, a fastidiarse, según esta xente, porque despois, ante a pregunta de que actuacións concretas teñen previsto poñer en marcha pois para que se corrixa esta situación e non repercuta no bolsillo dos veciños e veciñas, pois din, bueno, pois tamén subiu en non sei onde máis, que lle vamos facer? A vida é así e a vida sigue, claro. Pois, entonces, para que os queremos a vostedes aí? Digo eu. Porque, vamos a ver, eu volvo e repito, toda a suba da tarifa da auga non tiña por que repercutirse no bolsillo dos veciños e veciñas do Carballiño. Eso está claro. E se vostedes, porque mire, aquí están as obras, e vostedes falan de como se as obras foran a arranxar o 100% do desastre da xestión do Concello do Carballiño. E non é así, porque miren, todos estamos agardando a que nos arranxen pois os tramos de auga que temos nas nosas rúas, non? Porque rompen continuamente, porque teñen fibrocemento, porque isto é un caos, porque te levantas pola mañá non sabes se te vas poder duchar ou non, porque, bueno, pois hai moitísimos inconvenientes, pero mire, a renovación das redes vai a ser na Rúa Galicia, na Avenida do Parque, na Rúa Astureses e na Rúa San Cibrán. Durante os 5 primeiros anos, porque vostedes están falando como se mañá xa nos levantáramos todos así. Bueno, pois mire, tanto eso como o depósito xeral, como a renovación dos contadores, como a digitalización das redes, como o rendimento da rede, porque claro que hai pérdidas, estamos nun 39%, claro que hai que poñerlle solución a eso. Pois todo eso podería o asumir se a xestión deste equipo de goberno fose excelente. Repito, Augas de Galicia, pode entrar calquera e que non teño tempo para detallar os millóns de euros que invirten noutros concellos. Teñen aquí a foto ca alcaldesa de Boborás, donde fai obras, donde consigue a financiación e a maiores, se vostedes non son capaces de conseguir financiación de outras administracións, tamén non poden facer con recursos dos plans provinciais, do remanente, porque claro, como utilizan o remanente para o que lles convén, así a portas das eleccións, entonces tamén o podían facer para facer as obras que se precisan e que non as tuveran que pagar os veciños. Pódense facer un montón de cousas, pero o que hai que ter é vontade política e o que hai que ter é un proxecto de vila e o que hai que ter é ganas de traballar e de gobernar en beneficio da veciñanza do Carballiño, non doutros intereses que, bueno, vostedes chegaron aquí e dixeron hai que sacar o contrato da auga, porque aquelo xa non había máis para onde ir, e colleron, sacaron o contrato e o que menos lle preocupou foi que repercutira nos veciños e veciñas do Carballiño. E, por favor, non mintan e non digan que todos estábamos a favor, porque xa llo dixeron ca acta, e entón deberían pedir disculpas no seguinte turno, porque é bastante feo que digan que eu votei a favor de que os veciños do Carballiño... Bueno, é que isto é que cuidadito, Señora secretaria, por favor, cal foi o sentido do voto sobre a suba da tarifa? Hombre, é que ainda por riba aproveitas que se me acabou o tempo e xa non podo seguir falando. Nos pliegos votaches a favor, ti e ti. Eu non votei a favor. Nos pliegos... Bueno, moitas gracias. Vamos a explicar aos veciños de verdad que é. Aquí somos un concello, polo menos de que intento ser un concello, que se firmamos un contrato, vámoslo cumplir. Porque para eso firmamos un contrato. O que non podo facer un contrato con unha empresa 20 anos, despois de estar 2 anos traballando para facelo, e adjudicalo, e logo, como estamos en eleccións e queremos tirar aí a caña, a ver se pescamos algo, decir que está todo mal. Estes precios estaban postos moito antes que foran a contratación, xa levaba eses precios, e estaba aprobada a contratación. Cando saliu eso no 2025 foi despois. Estou de acordo, o 6 de marzo de 2025 salían as tasas, pero antes, no contrato e nos pliegos aparecían esas tasas, e cando se variaron, por favor, déixeme falar, que estuvo falando eu, cando se aprobaban esas tasas, estaban todos, cando foi o pliego, estaban todos aquí, e o único que dixo de baixar as tasas fomos nós, que baixamos os primeiros tramos.
Poden velo en internet, que é moi fácil decir que non a todo. É verdade o que dixeron, que cando foi as tasas dixeron que non, pero se estaban aprobadas anteriormente no pliego. E adjudicamos un contrato a unha empresa e non o vamos a cambiar, porque queremos ser un... Por favor. Queremos ser un concello responsable. Falar por ali, Manolo, que pasa aquí? E ti estás todos os plenos vaguando, falando por baixo, pero como encima protestas? Pois o mismo che digo, Manolo, eu non estaba estorbando o que estaba falando onde. Vale. Xa está ben, Manolo, xa está ben. Home, que só faltaría que quen eres ti para chamarme ben a atención, para empezar. Pois son eu, os dous, por favor, chamamos a atención. Por baixo eu nunca digo nada, Manolo. Home, por favor, xa. Os dous, por favor, chamamos a atención. Micro, que ademais é que non ten nin habilidade, que se te ode sobre. Xa. Acabasteis os dous. Bueno, pois seguimos. O contrato de auga está aprobado por todas as forzas. É unha cousa que é necesario, porque non se fixo nada en Carballiño, está casi todo abandonado. Dicen que non pedimos subvencións a Auga de Galicia. Pois os últimos anos collemos dúas cada ano. 100 e pico mil euros, poden o ver. Fai pouco na rúa como é? Na parcelación Maneiro arranxouse todo a abastecemento gracias a Augas de Galicia, pero eso non lle gusta contalo. Pois mira, 100.000 euros no ano pasado. Pedimos e seguimos pedindo para que nos den para o tanque de auga. Os tanques, sí, pois sí, vamos a pedir e vou intentar que o pague a Augas de Galicia. E eses cartos beneficiarán nas redes de abastecemento que están patéticas, están rompendo por todos lados. Arranxamos, gracias ao PERTE, vamos a forrar cartos. Eses cartos o primeiro que vamos a facer é o balneario. A callo balneario viña solo a separación de fecales e pluviales, pois vamos a cambiar o abastecemento tamén. É fundamental que cando abrimos... Algo máis? Quere dicir algo máis? Como mentimos? Por favor, mira, o que está mal, mentirosos, o que está mal, que nunca se fixo nada por arreglar nada. Sí, estou che dicindo, pero estou che dicindo que gracias ás subvencións que conseguimos agora vais a arranxar, porque eses cartos... Te estou dicindo, separación de pluviales e residuales e abastecemento, repítocho. Vale? Repítocho. Vale. Pois estou che dicindo que sí, que se vai a arranxar. Non hoxe, porque isto non se arranxa un día para outro. Ahora íbamos a empezar pola Rúa Galicia, porque é a que menos tránsito ten. Logo vai as Tureses e logo vai o balneario. Vamos a intentar que pague a Xunta a zona da saída de Ribadavia. Eses cartos que aforramos van a ir a outro lado. O que queremos é quitar os 28 km de fibrocemento, quitalo dunha vez, porque é algo que temos que cambiar pola calidad de auga e pola calidad do servicio. E é fundamental. Eu sinto a subida, porque a verdad é unha subida importante, pero se queremos ter un servicio bon, temos que ter... O sea, aparte, é que a contratación foi totalmente aberta a todo o mundo. Estuvemos anos con esa contratación. E ahora me contan que... Bueno, por favor. Bueno, moitas gracias. No, pero non. Non pode. Espera. Deixeme acabar a min e despois xa fala. Espere. A ver, vamos alá. Vamos a ver. Para que queden as cousas claras, porque senón aquí parece que sempre se engaña, pero parece que sempre se engaña aos mesmos. Di, o Carballiño aprueba un contrato de 60 millones para gestionar el agua a 20 años. O 2 de novembro de 2024. El Pleno Municipio aprobó la concesión del servicio a una empresa. El Pleno de Carballiño aprobó el pliego de condiciones para adjudicación de la gestión integral del ciclo del agua. El Gobierno municipal aceptó un contrato de 60 millones de euros para los próximos 20 años. La empresa tiene una obriga de inversión en torno a 7 millones de euros en los primeros 5 años, explica Francisco Fumega. El pliego se aprobó por mayoría, con la abstención del BNG y la concesión será efectiva a principios de 2025.
Entre os trabajos que tendrá que realizar la empresa concesionaria están los de construir dos nuevos depósitos de agua, también mejorar el estado de las depuradoras ya existentes y llevar a cabo la separación de aguas fluviales y residuales en las principales calles del pueblo. Que quere dicir isto? Que as obras que protestamos agora, que non deberían estar no contrato para que tuveran repercusión económicamente, foron aprobadas por Partido Socialista, Partido Popular, Espazo Común e Sofía non votou en contra que se estivo. Co cal, esa é a realidade de onde vimos neste camiño. Outra cuestión tamén quero aclarar. Di Sofía que nós viñamos aquí dicir que aquí o importante era unha cuestión económica. Non. Xa lle dixemos ao principio que aquí o que se trata, primeiro, adaptarnos á normativa, que estábamos fora dela igual que moitísimos concellos. Toda esa situación que estaba nunha rede tan antiga, para facer a renovación e para facer as melloras, era necesario un contrato destas características, como fan todos os concellos de España. Todos. Igual que tamén para evitar as perdas, que por certo hoxe no xornal tamén ven unha reportaxe sobre as perdas que Galicia pois ten moito tamén que avanzar, eu creo que nos damos un paso importante neste tema. Se falamos de subvencións, como estaba dicindo agora Pepe, hai moitísimas cousas que facer, que están contempladas no contrato, pero tamén hai outras tantas que non, e outras que van aparecendo co cal, que as subvencións que podan vir, hai moitísimas intervencións que se van a ter que facer. Dito isto, os precios que se están a pagar, como dixen antes, efectivamente son unha suba importante. Quere dicir isto que o servicio de Carballiño é caro? Non. Quere dicir que o servicio efectivamente subiu o recibo porque subiu, e iso é innegable, subiu porque había que facelo desta maneira e hai que repercutir os gastos aos veciños. E é así. Había que facelo. O que os veciños teñen que saber tamén no polígono, por exemplo, cando vostedes poñen esos exemplos, que onde máis van, porque efectivamente se pasa hai miles de euros, cando nos gastos de depuración, están pagando por un gasto de depuración algo caro? Non. Están pagando unha suba importante con respecto ao que había? Sí, porque de 6 céntimos que había, obviamente, que pasen a pagar un con 18, é unha subida importantísima, pero que 6 céntimos era imposible que se pague por metro cúbico de depuración, pero que é imposible. E ese é o que lle teñen que dicir a eles. Igual que tamén, a maioría dos empresarios tamén saben que teñen que xestionar as súas propias aguas, que é obligatorio por lei. E ainda así, os costes de abastecemento a estas persoas que son grandes consumidores industriales, está moi por debaixo incluso, como dicía antes, do que paga unha persona no seu fogar no bloque 4, porque no bloque 4 unha persona nun fogar enténdese como un derroche, e unha persona no bloque 4 no sector industrial se entende como que é necesario para a súa actividade. Nada máis e moitas gracias. Tenga para Pachi para rematar. Vale, pido un pouco de generosidade no tempo porque o tema é importante e intentarei ser brevísimo. Vamos a ver, confundir o pliego cos precios é maldá que non vai a colar. Si hubiera sido así, non era necesario aprobar os precios. Pero vos tuvechedes que aprobar os precios co voso voto, PP e PSOE. Ciudadanos de Carballiño, empresarios de Carballiño, acaban de oír o portavoz do Partido Socialista. A vos parece vos caro. Di o señor Diego que non é caro, que é barato. Señores empresarios, unha subida do 1.600% no tramo 4, di o señor Diego que está ben, que hai que pagala, que para iso son dos empresarios. Subidas do 100 e do 130% nas cuotas de servicio, recordo, nos que non consumen agua nin depuran, o 100 e o 130% din eles que é para sanear o medio ambiente. Oiga, xa me dirás, se non consumen nin depuran, que hai? Bueno, señores do Goberno, isto pódese arreglar, remato, pódese arreglar, pero vostedes non o queren arreglar. Pedímosvos que paren e mandamos de novo e iniciemos con estes datos un estudio serio. De todas maneiras, como vos seguides defendendo non sei que contra os ciudadanos, o noso compromiso é que, se non o arreglades vos, cando nos toque, arreglarémoslo nós. E aí é cando demostraremos que se pode baixar o precio da auga e o precio do lixo. Eso é o que vos vamos a demostrar, que se pode baixar o precio da auga, que se pode baixar o precio do lixo, o único que hai que fazer é traballar e defender os veciños de Carballiño. Nada máis, e moitas gracias. Gracias. Votación, votos a favor.
Votos en contra. Queda desestimada a moción de Espacio Común. Levántase a sesión extraordinaria da Auga de Carballiño.